Durante toda a xornada do martes producíronse conversas frenéticas e a contrarreloxo entre o IGAPE, a banca, a Xunta e a propia empresa Montoto para darlle saída á situación. Segundo os sindicatos, a Xunta confirmou que nas últimas horas todas as entidades bancarias implicadas se comprometeron de palabra a asinar o convenio para permitir a posta en marcha do plan de viabilidade, todas menos dúas, o Banco Popular e o Santander. Só faltan dous, pero é necesaria a asinatura de todos para garantir a continuidade de Montoto, que arrastra unha débeda bancaria de 23 millóns de euros. Ademais, o Santander é un dos acreedores máis fortes, polo que a súa adhesión é clave. O peche desta edición, ningunha das dúas entidades accedeu a asinar. As próximas horas serán cruciais. Se non o fan antes das 3 da tarde deste mércores, Montoto irremediablemente terá que pechar.